2 días despois do sinistro do Boramar, os efectivos de emerxencia continúan traballando no punto. Co catamarán afundido, as tarefas centranse agora en evitar un episodio de contaminación. O persoal de emerxencias traballou nas últimas horas na retirada dos desfeitos do barco. Ademais, ha instaladas varias barreiras e absorbentes para frear as verteduras. O Salvamento Marítimo colocou unhas barreiras e proporcionounos uns paños de absorbentes de hidrocarburos, que estuvemos onte facendo tras a limpeza, e esas barreiras van estar hasta que se retire o barco. Un barco guindastre encargarase previsiblemente mañá pola mañá de retirar o esquelete do catamarán. O dispositivo de emerxencias desplegado dende que se declarou o incendio na embarcación non foi doado. O lume non quedou extinguido ata a madrugada. Foi precisa a intervención de moitos medios materiais e humanos para conseguir sufocar as lapas. Fixo falta unha cantidad de auga e espuma importante. A zona onde tuvimos que acceder foi un pouco difícil para os vehículos pesados que dispoñemos nos servicios de emerxencia, pero bueno, tamén se colocaron bombas, electrobombas de gran caudal para axudar nas tarefas de extinción. As labores de extinción duraron desde as 5 aproximadamente hasta as 2:30 da mañá. A pesar do bo desenvolvemento do dispositivo, os efectivos de emerxencia salientan que se houve unha cousa que non saiu tan ben como debera. Segundo din, as primeiras chamadas de alerta dos cidadáns tardaron en chegar. As persoas o que fixeron foi subir vídeos e fotos ás redes sociais antes que chamar o número de emerxencias, o cal para nós foi unha tardanza bastante inapropiada, tanto para nós como para o servicio de emerxencias. Hubo casi media hora hasta que se activaron os servicios de emerxencia, prácticamente. Retardou moito a labor de extinción e de rescate. Como contrapunto, inmediata resposta dos barcos que andaban pola zona. En cuestión de segundos achegáronse ao lugar do incendio para rescatar o medio cento de persoas que viaxaban no catamarán. Barcos de pasaxe, barcos de batea, barcos de pesca, recreativos, embarcacións de pequena envergadura, todos eles foron os que foron rescatando a xente a medida que ou saltaban na embarcación ou collenas no mar, escapando das lapas. De feito, tal foi a colaboración desas embarcacións que, cando os servizos de emerxencia deron chegado ao lugar, estaba sendo rescatado xa o último grupo de pasaxeiros.